Imos a comezar a exposición do tema de Kant, chamado o idealismo trascendental e o formalismo moral kantiano, e que, como veremos, vai a ter dúas partes diferenciadas, unha dedicada á súa filosofía do coñecemento e outra á súa filosofía moral. Para comezar, imos a falar do seu contexto, vida e obra. Kant inscríbese dentro da Ilustración, período histórico que se abre coa Revolución Inglesa de entre 1688 e 1689 e péchase coa Revolución Francesa de 1789. Quere isto decir que, aínda que Inglaterra é o berce das ideas ilustradas, vai ser sobre todo en Francia onde se leven a práctica, contando tamén a Alemanha con importantes contribucións como as do propio Kant, como veremos, quen é considerado como un dos grandes filósofos da cultura occidental e, dende logo, o máis destacado dos pensadores da Ilustración, en tanto que defensor do pensamento autónomo e crítico, así como do progreso e da importancia da educación e das liberdades políticas. Kant definiu do seguinte xeito a Ilustración en que é a Ilustración. Significa o abandono no home dunha minoría de idade cuxo responsable é el mesmo. Esta minoría de idade significa a incapacidade para servirse do seu entendemento sen verse guiado por outros. Un mesmo é culpable desta culpable minoría de idade por preferir que sexan outros, xa sexan generais, profetas e demais, os responsables das nosas decisións. Sapere aude, atrévete a pensar por ti mesmo, atrévete a empregar as túas propias facultades. Este vai a ser o lema de Ilustración. Así o recollera Kant, e por eso, digamos, é un dos célebres filósofos deste período e un dos defensores deste movimento ilustrado de luz, de intentar iluminar coa razón e que cada un coñecese polos seus propios medios, en vez de deixarnos guiar, como decimos, polos demais. Kant, que viveu entre o 1724 e o 1804, naceu en Königsberg, antiga Prusia, actual Rusia. En 1724, como decimos, no seo dunha familia modesta. Foi educado dende os ensinos rígidos da moral pietista que profesaba a súa nai. E hai que sinalar que distinguimos dous períodos vitais que teñen unha decisiva proxección sobre a orientación da súa obra, un período precrítico e o período crítico, que xa digamos será o máis de madurez no que Kant, pois, tras o punto de inflexión que supora a crítica da razón pura, pois elaborará todo o seu pensamento crítico polo que é especialmente coñecido. O período precrítico coincide co seu ingreso na Universidade de Königsberg, no cal recibe clases de teoloxías, de física newtoniana e do racionalismo leibniziano e wolfiano. Nun primeiro momento vaise interesar pola metafísica tradicional, mais a lectura de Hume vai non facer perder ese interese e achegalo máis ás ciencias naturais que o van levando cara á tarefa de buscar un novo fundamento para metafísico baseado na experiencia. Recordaredes a célebre frase de que Hume o despertou do seu soño dogmático, pois ben a isto, el estaba interesado polo racionalismo, que posteriormente verá como un dogmatismo, a través das figuras de Leibniz e de Wolff, que digamos son os filósofos racionalistas alemáns. E a cuestión é que, tras ler a Hume, pois vai cambiar a súa orientación. Sen caer no ceticismo, pois vai se orientar, como decimos máis, cara a un coñecemento máis empírico, máis vinculado ás ciencias naturais. Nesta época, le tamén a Rousseau, que esperta nel un especial interese pola fundamentación da moral. Deste período cabe destacar, sobre todo, a disertación acerca da forma e os principios do mundo sensible e do mundo inteligible, que xa conterá elementos importantes das súas obras posteriores. Como veremos máis adiante, Kant vai a facer unha distinción entre o mundo nouménico, entre as cousas en sí, e o mundo fenoménico, as cousas tal como nos a coñecemos, que hasta certo punto pois ten unhas reminiscencias platónicas, aínda que Kant o vai a plantexar desde outro plano moi distinto e non como ese dualismo tal como entendía Platón. Pero xa veremos que Kant ten unha formación profunda en filosofía e vanse ver esas reminiscencias nel. Despois pasamos ao período crítico, que se vai a vincular coa súa toma de posesión na Cátedra de Metafísica e Lógica de Königsberg, período que estará caracterizado por un especial interese por profundizar na posibilidade da metafísica como ciencia. Como veremos, este vai ser un dos temas fundamentais que vai a tratar Kant. Iníciase así o período crítico, no que abordará os 4 puntos fundamentais sobre os que se articulan e definen os principais problemas do home. Que podo coñecer, que debo facer, incluso que é o velo,
que me cabe esperar e que é o home. Preguntas que engloban algunhas das seguintes obras. Crítica da razón pura de 1781 ten que ver con que podo coñecer, Fundamentación da metafísica das costumes de 1785, así como a crítica da razón práctica de 1786 con que debo facer, e a crítica do xuizo de 1790 con que é o velo. E por outro lado, pois ten outras obras vinculadas á religión, como a religión entre dos límites da mera razón e a paz perpetua, que teñen que ver con que me cabe esperar. Kant morre no 1804, chegando a ser considerado un dos máis grandes filósofos de todos os tempos. Ahora, antes de meternos nestas dúas partes da filosofía de Kant, que van a distinguir as dúas partes do tema, hai que sinalar os dous usos da razón en que vai consistir un pouco a súa filosofía crítica. A cuestión é que Kant vai a sinalar que a razón, sendo unha única, vai a ter dous usos diferenciados. Por un lado, a razón teórica, a razón cando se emprega para coñecer, e por outro lado a razón práctica, a razón cando se emprega para actuar, para decidir, para tomar accións. E a cuestión é que a filosofía de Kant vaise a caracterizar por ser crítica, por querer coñecer cales son os límites da razón e ata onde chega o seu poder tanto no campo do coñecemento como no campo da acción, ao cal se vai a identificar co campo da moralidade. En ese sentido, a unidade de Kant vai ter basicamente dúas partes, vinculadas por un lado a súa crítica ao uso teórico da razón, o cal vai consistir en sinalar os límites do coñecemento e que vai ter que ver sobre todo coa obra de Kant, Crítica da razón pura, aínda que tamén será importante este respecto á obra, os prolegómenos a toda a metafísica futura, e por outra banda, unha parte dedicada á súa crítica ao uso práctico da razón, a cal vai consistir en expoñer a súa concepción da lei moral, do seu formalismo moral kantiano, e que vai a ter que ver sobre todo coa obra Crítica da razón práctica, aínda que tamén será importante este respecto á obra Fundamentación metafísica dos costumes. Unha vez dito isto, empezamos ca parte 1, os límites do coñecemento. E para comezar, imos empezar cunha distinción que será moi importante en Kant, que é a dos distintos tipos de xuizos. A cuestión é que tanto racionalistas como os empiristas distinguían dos tipos de verdades, as cales, aínda que utilizaban diferentes conceptos, poderíamos decir que eran por un lado as verdades de feito, cuestións de feito, e que teñen que ver cos feitos do mundo, e co que vai a pasar no futuro, con todos eses feitos empíricos que podemos comprobar, e por outra banda, as verdades de razón, as cuestións de razón que teñen que ver coas ciencias formais, como a lógica ou as matemáticas, nas que as verdades se basan na aplicación dunha serie de principios, de aplicar unhas regras, e que, polo tanto, é independente do que pasa no mundo. Digamos que se decimos 2 máis 2 son 4 ou calquera cuestión matemática, pois isto é independente de que estea pasando ahora mismo pola acera ou pola carretera ou o que sea. Kant vai a ir máis alá ao estudar os xuizos que elaboramos a hora de expresar calquera verdade ou calquera outro tipo de proposición composta por suxeito e predicado, e vai facer dúas distincións. Vai a distinguir por un lado os xuizos analíticos e por outro lado os sintéticos, e vai distinguir por un lado os xuizos a priori e por outro lado os xuizos a posteriori. Imos a ver como esta distinción, doble distinción de dos tipos de xuizo que levará a 4 tipos de xuizo, aínda que el dirá que destes 4 solo existen 3, pero a cuestión é que, como veremos, Kant vai a facer un análise que o vai levar a facer unha distinción máis alá da distinción que soían facer tanto empiristas como racionalistas entre dous tipos de verdade e dous tipos de cuestión. Para Kant vai haber unha intermedia, por decir así, que vai ser a realmente importante. Ese é o que vamos a ver agora. Agora digamos que se entende pouco, pero xa iré desentendendo. A cuestión é que ao distinguir entre xuizos analíticos e sintéticos, un xuizo analítico é unha afirmación na que o predicado xa está contido no concepto do suxeito e que, polo tanto, non nos aporta máis información acerca do mundo da que xa sabíamos. Un exemplo é un triángulo ten 3 lados. Un triángulo sería o suxeito e ten 3 lados sería o predicado. Como decimos, o feito de ter 3 lados, ou seja, o predicado, é algo que xa está na propia definición de triángulo, que está no suxeito, polo cal non nos aporta nada novo. En este sentido, pois este tipo de definicións matemáticas son este tipo de exemplos de xuizos analíticos. Pola contra, un xuizo sintético é aquel no que o predicado se que achega información nova que non estaba presente no concepto do suxeito.
Un exemplo é a cicuta é unha planta venenosa. Neste caso, o predicado ofrécenos información nova sobre o suxeito, que é a cicuta, ampliando o noso coñecemento sobre as súas propiedades. Así vemos esta distinción entre xuizos analíticos e xuizos sintéticos. Si o que, digamos, si aporta algo novo ao predicado ou non, pois lévanos a esta distinción. E por outro lado, están os xuizos a priori e a posteriori. Aquí van a estar en relación coa experiencia. Por un lado, o xuizo a priori é aquel independente da experiencia, trátase dunha afirmación necesaria que non precisa ser contrastada coa experiencia para saber que é certa. Un exemplo é o todo é maior que as partes. E pola contra, un xuizo a posteriori é aquel que depende da experiencia. Trátase dunha afirmación que pode ser certa ou non. Un exemplo é os cisnes son brancos, as galiñas poñen ovos, e digamos este tipo de cuestións que estamos expresando sobre o mundo e que hai que ir ao mundo para comprobalo. Como vedes, pois a maioría dos xuizos sintéticos parece que son a posteriori e a maioría dos xuizos analíticos parece que son a priori. Parecería que non tería sentido facer esta doble distinción, que só habería dúas formas. Por un lado, os sintéticos a posteriori e por outro lado, os analíticos a priori. E digamos que isto é o que estaba detrás da clasificación de verdades de razón ou relacións de ideas, como dicía Hume, e as verdades de feito, esta distinción que decíamos xa antes, propia tanto dos racionalistas como dos empiristas. Mais Kant o que nos vai dicir é que existen un tipo de xuizos que non estaban contemplados polos pensadores anteriores, os cales van a ser os xuizos sintéticos a priori. Estes van a ser afirmacións que achegan información nova, pero que son independentes da experiencia. Como exemplo deste tipo de xuizo, Kant menciona todo o que sucede ten unha causa. Segundo el, neste caso o predicado, que fala da causalidade, non está contido no suxeito, que se refire a sucesos que acontecen. Por iso se trata dun xuizo sintético, que amplía o que sabemos sobre as cousas que suceden. Mais por outra parte, sinala que para saber que este enunciado é verdadeiro non fai falta recorrer experiencia, polo que se trata dun xuizo a priori. Para Kant, os xuizos sintéticos a priori van a ser os que permitan eludir a crítica de Hume á ciencia e establecer os principios fundamentais dunha disciplina científica. Os xuizos sintéticos a priori constitúen os principios básicos sobre os que construir a ciencia, e como veremos posteriormente, estes xuizos van a ter a súa base nas formas a priori das nosas facultades do coñecemento, e digamos que veremos pois a importancia que terá isto a hora de poder ser recoñecido como ciencia ou non, e veremos como afecta isto o tema da metafísica e de si a metafísica é posible como ciencia. Agora tedes un esquema no que se presentan os diferentes tipos de xuizo. Xa vedes como por un lado está a distinción entre analíticos e sintéticos e por outro lado de a priori e a posteriori, e como estas combinacións realmente nos dan tres resultados, como vos decía antes, porque o que nos di Kant é que os analíticos a posteriori non existen. Existen os analíticos a priori, como era o exemplo de o todo é maior que as súas partes, que son necesarios e universais pero non amplían o noso coñecemento do mundo. Existen os sintéticos a posteriori, que son contingentes e empíricos, amplían o noso coñecemento do mundo mediante experiencia. Por exemplo, a calor dilata os corpos. E como decíamos, estes son os únicos que contemplaba Hume, e eran a base dun coñecemento que sempre iba a ser limitado, probabilístico e demais. E por outro lado están os que ven a indicar Kant a súa existencia, que os outros pois non recoñecían, xa que, como decimos, os analíticos a priori son o que se podía asociar antes ás verdades de razón ou as cuestións de razón ou as relacións entre ideas, que diría Hume. E por outro lado están os sintéticos a posteriori, que son os que anteriormente se vinculaban ás cuestións de feito e demais, ou verdades de feito, e que agora pois vemos que Kant os vai a sinalar como sintéticos a posteriori. E como vemos, Kant, aparte destes dous, de analíticos a priori, ou o que antes eran cuestións de razón, e os sintéticos a posteriori, ou o que antes eran cuestións de razón, de feito, digo, pois vai a dicir que hai outro tipo que van a ser os sintéticos a priori. Estes, como decimos, van ser necesarios e universais, e ademais amplían o noso coñecemento sobre o mundo, proporcionan o fundamento das ciencias. E digamos un exemplo de todo fenómeno ten unha causa. Digamos que os que teñen que ver ca causalidade, con este tipo de principios básicos, pois son os que van
vai a sentar aquí. Posteriormente fundaremos máis nelo. Unha vez dito isto, pasamos ao apartado de que podemos coñecer. A cuestión é que Kant ocupouse do problema do coñecemento e das condicións que tiñan que darse para que un saber fose ciencia. Kant recolleu na súa filosofía a influencia dos racionalistas e dos empiristas. Cría que os empiristas acertaban ao insistir na importancia da experiencia para o coñecemento, mas pensaba que a razón humana tamén tiña un papel importante, como afirmaban os racionalistas. Kant mantén que a experiencia proporciona o noso contido ou materia dos nosos coñecementos, mas a nosa razón, entendida máis ben como as facultades do coñecemento, son as que organizan eses contidos dándolle forma. Por iso Kant afirmaba que o coñecemento empeza coa experiencia, mas non todo el provén da experiencia. Existen algúns elementos do coñecemento que son anteriores á experiencia, ou como di Kant, son a priori. Estes elementos son moi importantes porque permiten establecer algunhas grandes verdades universais que constitúen o fundamento das ciencias, como decíamos, estes xuizos sintéticos a priori. Neste sentido, Kant vai a situar o seu sistema filosófico como unha síntese e superación tanto do racionalismo, que segundo el caía no dogmatismo para a súa excesiva crenza no poder ilimitado da razón, e tamén do empirismo, que segundo el cae no escepticismo para a súa excesiva negación da posibilidade de coñecemento e do seu irracionalismo. E como veremos, a base dos xuizos sintéticos a priori dos que antes falábamos van a estar nesas formas a priori das nosas facultades do coñecemento, como veremos. Ahora imos a pasar a falar das tres facultades do coñecemento, que como decimos son a sensibilidade, o entendemento e a razón. Neste sentido, para atopar cales son os elementos a priori do coñecemento, Kant realizou un exhaustivo estudo da forma na que os seres humanos coñecemos a realidade. Segundo Kant, o coñecemento fai uso de tres facultades, como decimos, sensibilidade, entendemento e razón, e a sensibilidade vai a ser a facultade que nos permite captar impresións mediante os sentidos. Para Kant, era importante sinalar que as nosas percepcións sensoriais prodúcense sempre en algún momento e en algún lugar. O que captamos cos sentidos está asociado a un marco espacio-temporal. O espacio-tempo, segundo Kant, constitúen as formas das nosas percepcións sensibles, e isto quere dicir que nin o espazo nin o tempo son propiedades da realidade. Para Kant, é o suxeito quen introduce o espacio e o tempo nas percepcións sensibles. Trátase de elementos a priori da sensibilidade, que non se empregamos para organizar os datos dos sentidos. E precisamente o feito de que as ciencias como as matemáticas se senten no espazo, por exemplo, as figuras, en canto á geometría, e no tempo, por exemplo, os números, en canto á sucesión, as cales son as formas a priori da sensibilidade, digamos por un lado, pois eso, espazo na geometría e tempo na aritmética, pois é un motivo polo que podemos asegurar que o coñecemento matemático universal é verdadeiramente científico. Neste sentido, seguindo o esquema que tedes á dereita, vedes que, en canto a facultade, contido, formas a priori, produto e posibilidade como ciencia, no caso da sensibilidade, o contido, pois esa materia bruta das impresións sensibles, do que podemos chamar tamén, pois, digamos, esas impresións que captamos a través dos sentidos, e a cuestión é que todas esas impresións que chegan a nós, e que van a ser a materia ou o contido desa sensibilidade, pois nós vamos a agrupar de unha forma determinada en base a cales son esas formas a priori da nosa sensibilidade, que, como decimos, van a ser o espazo e o tempo. Kant, digamos, di que todo o que captamos témolo que espazo-temporalizar. En este sentido, o produto desta facultade vai ser a experiencia, porque o que temos que saber é que toda experiencia está espazo-temporalizada. Todo o que nos chamamos experiencia, o que nos pensamos recibir, realmente non é a realidade tal como é, sino é a realidade tal como nos a ordenamos, a espazo-temporalizamos para poder comprendela, porque digamos, como vemos, e o que imos a ir vendo en cada unha das facultades e demais, é o peso que ten o suxeito a hora de realizar este procedimento ou este proceso do coñecemento. Digamos que nós non é como os empiristas que recibíamos todo como se fóramos unha tábula rasa, senón que hai uns filtros, por decir así,
hai unhas formas que organizan ese coñecemento. Eso que nos chega de fora. Esas impresións sensibles, como decimos. Esa materia bruta. En este sentido, no primeiro paso, pois, espazo-temporalizámola e convertímola no que consideramos pois esa experiencia, que, como decimos, é a base do coñecemento e que o que empeza o coñecemento, pero non o vai ser todo. E como decimos, xa que o espazo e o tempo son esas formas a priori da sensibilidade, pois as matemáticas van a ser posible con a ciencia porque se van a basar nesas formas a priori, que son o espazo e o tempo. Ahora pasamos a falar do entendemento e as categorías. Unha vez captados os datos sensibles, o entendemento encárgase de elaboralos para producir conceptos a partir deles. Por exemplo, tras percibir unha cor vermella, un sabor doce e unha textura triscante, o meu entendemento procesa eses datos para indicarme que o que teño ante min é unha mazá. O concepto de mazá foi elaborado polo entendemento a partir dos datos da sensibilidade. E a cuestión é como xorden os conceptos de entendemento. Kant cría que no procedimento interveñen dous elementos. O contido dos conceptos son os datos da sensibilidade, e en cambio a forma que permite organizar eses datos e darlle sentido non proceden da experiencia, senón que os aporta a miña propia mente. Segundo Kant, o entendemento posúe unha serie de elementos a priori chamados categorías, que sirven para dar forma aos datos sensibles, para categorizalos. Kant cría que certos conceptos fundamentais, tales como de substancia ou de causalidade, eran categorías do entendemento. Isto quere dicir que para Kant a causa ou a substancia non forma parte da realidade externa, senón que son elementos aportados polo suxeito para dar sentido ao que percibimos. Se pensamos no exemplo do concepto de mazá, do que xa falamos antes, ao percibir as súas cores, olores e sabores, a nosa mente interpreta que todos eles proceden de algo que existe por sí, independentemente de nós. Esa é a substancia a que denominamos mazá. Así é todo, o importante neste caso é que a idea de substancia non procede da experiencia, nin tampouco da realidade exterior ao individuo. Segundo Kant, é unha categoría posta polo suxeito. Isto quere dicir que a substancia non é unha realidade obxectiva do mundo, senón que é tan só unha das maneiras que ten o noso entendemento de dar significado ás percepcións que captamos cos sentidos. A existencia de categorías permite a Kant explicar por que a física é unha ciencia. Segundo Kant, todas as leis da física baséanse no principio de causalidade. Cando os científicos elaboran unha lei, están tratando de explicar os motivos que causan un fenómeno. Mas a idea de causalidade, de acordo con Kant, non procede da experiencia, senón que é un elemento a priori do noso entendemento. Como fundamento último da física e a categoría a priori da causa, podemos afirmar que as leis da física son universais e necesarias e por iso é auténticamente científica, xa que, como no caso das matemáticas que se basaban coas formas a priori da sensibilidade, pois agora, no caso da física, básase nas formas a priori do entendemento. E ten unha base, ademais, en esa experiencia que lle vai chegando, como decimos. Neste sentido, vendo o esquema, pois de novo vemos que, neste caso, pois o contido é o produto da facultade anterior. O contido vai ser esa experiencia, que, como recordades, experiencia espazo-temporalizada, porque, digamos, son esas impresións sensibles pasadas por ese filtro, por decir así, da facultade da sensibilidade, que as ordena, que as lle dá forma. E unha vez que chega ao entendemento, pois o entendemento volve a ordenar, a darlle forma, esta vez a partir das categorías. Hai unhas 12 categorías, cantidade, cualidade e demais, pero a nosas que nos van importar especialmente pois son a de causalidade e a de substancialidade, xa que, como sabedes, teñen moito que ver coas críticas que facía Hume a estes conceptos e co peso que tiñan estes conceptos en toda a base do pensamento de Descartes ou da física ou, digamos, da ciencia moderna. Neste sentido, incluso pois anteriormente coas probas da existencia de Deus e todo este tipo de cuestións que se basaban na causalidade. E por eso pois son dúas categorías fundamentais, porque o que nos ven a decir Kant é que a causalidade pois non é, como decía Hume, un hábito da mente que ten que ver ca costume e que non responde realmente a unha impresión sensible, polo tanto pois non a podemos coñecer e non, digamos, podemos decir que exista, senón que Kant dille ter razón,
causalidade non é algo que veña directamente da experiencia, pero estás equivocado en que non por eso non vai a existir, senón que o que pasa é que a causalidade, como a sustancialidade, pois están na nosa propia mente, son formas a priori do noso entendemento. En este sentido, non podemos prescender delas, porque digamos un elemento co cal nos lle damos forma ao coñecemento, e sin o cal, pois non hai coñecemento posible, e por eso, digamos, lle dá esta base, e a cuestión é que a experiencia categorizada pois vai a producir o que nós chamamos conceptos. Por eso, digamos que o que comeza cas sensacións, con esas impresións sensibles, na sensibilidade, pois despois de ser experiencia e pasar polas categorías, acaba sendo conceptos. Como vedes, ao final o que fai Kant é profundizar no que xa empezaba a facer Aristóteles no seu día ao facer esta explicación de como era o procedimento do coñecemento, desde como chegaban, digamos, esas sensacións que despois por abstracción se iban convertindo en conceptos e demais, pero digamos que ao largo de prácticamente 2000 anos, por decirlo así, pois as teorías do coñecemento pois foronse volvendo cada vez máis complexas. Como vemos, se no seu día Aristóteles basicamente falaba do entendemento, falaba de dúas partes, entendemento, axente e paciente, pois agora falamos de 3 facultades, e vemos, digamos, como se explica paso a paso e con unha interpretación moito máis sosegada do que se facía daquela. Así vemos pois a evolución tamén que ten esta rama da filosofía. E agora pasamos á parte final destas 3 facultades, que vai ser a razón. A terceira facultade que estuda Kant é a razón. A razón aspira a obter coñecementos xerais partindo de conceptos elaborados polo entendemento. Mais, segundo Kant, os seres humanos temos a tendencia natural a buscar grandes explicacións para todo o que sucede, e por iso a nosa razón tende a sintetizar os conceptos de entendemento englobando todo o que existe con 3 ideas: Deus, a alma e o mundo. Neste sentido, en canto a idea do mundo, é unha idea coa que intentamos englobar nun só concepto todo o que coñecemos acerca dos fenómenos físicos e naturais. En canto a idea da alma, ou do eu, é a idea coa que aspiramos a unificar todos os fenómenos psíquicos que experimentamos no noso interior. E finalmente, en canto a idea de Deus, é a máis ampla de todas, porque con ela intentamos agrupar a totalidade da realidade, remitindo todo canto existe a un supremo creador. Destes temas ocúpase a metafísica. Porén, a metafísica non pode considerarse unha ciencia, xa que non podemos ter experiencia de ningún dos seus 3 obxetos. Só temos a forma, que son as ideas que son, digamos, estas ideas reguladoras da razón, mundo, Deus, alma, pero carecemos da materia empírica coa que dotar a esas ideas de contido. Mais, aínda que a metafísica non é posible como ciencia, Kant sinala que é natural e non podemos desprendernos dela, aínda que agora saibamos do padoroxal e inacabable das súas tarefas, xa que sobre as súas cuestións nunca teremos datos fenoménicos, datos sensibles. Isto, se vedes o esquema, o entenderedes mellor. A cuestión é que a razón, digamos, que intenta subsumir os conceptos, que son ese produto de entendemento, nesas ideas, como son a idea de Deus, mundo, eu. Pero, como vedes no símbolo de que está tachado, a cuestión é que a razón non pode facer eso. Digamos que a razón intenta subsumir o que non é capaz de subsumir. Digamos que hai un fallo, por decir así, e por eso o produto desa facultade é a mesma forma, son esas mesmas formas que son as ideas, porque realmente non hai ese contido que se lle poida dar, non temos contido sensible ou experienciable do que é Deus, nin do que é mundo, incluso nin do que son eu en canto eso, unha mesma persoa ao largo de toda a súa vida, na cal todo a nosa experiencia interior, por decir así, se subsuma nun único ser e demais. E a cuestión é que o que nos di Kant, incluso poéticamente, como pois a razón pois ten que voar, non pode quedarse quieta na terra, e por eso vemos sobre todo pois a gran crítica que está facendo Kant aquí a Descartes. Si na parte anterior, vinculada á sensibilidade e entendemento, pois Kant lle estaba realmente criticando a Hume, estaba sinalando os fallos que el vía na súa teoría. Aquí vemos os fallos que sobre todo lle vai sinalar a Descartes,
en canto esas ideas, esas tres sustancias das que falaba Descartes, se recordades, Deus como res infinita, o mundo como res extensa e o eu como res cogitans, pois o que nos vai dicir Kant é que non hai unha base experiencial desas ideas, que realmente sí son ideas reguladoras polas que nos movemos e que ten sentido que nos movamos por elas, incluso dirá Kant, pero realmente non as podemos facer ciencia acerca deles, non podemos facer ciencia de Deus, nin ciencia do mundo, digamos, en tanto que toda a realidade exterior, nin do eu en tanto que realidade interior, porque, digamos, non chegamos a coñecelas hasta ese nivel, non temos un coñecemento directo, sensible, experienciable deses contidos. Por eso, a metafísica non é posible como ciencia, tal como era a física ou tal como era as matemáticas. Ora pasamos a falar dos límites do coñecemento. A cuestión é que o estudo realizado na crítica da razón pura permitiu a Kant establecer o que podemos coñecer. Según Kant, existe un límite para o coñecemento. Os seres humanos non podemos coñecer o que está máis alá da experiencia. Isto leva a que Kant distinga entre o fenoménico, a realidade que aparece ante nós, e o nouménico, a realidade en si mesma. E defende a imposibilidade de coñecer o segundo, motivo polo cal o noso coñecemento sempre será limitado. Neste sentido, ideas como as de mundo, alma e Deus só existen como nóumenos, ou cousas en sí, mas non como fenómenos, e de aí a imposibilidade de coñecelas. A cuestión é que, como vemos, o límite ou a barreira entre o que podemos coñecer e o que non vai a ser a experiencia. Por eso se di Kant que a experiencia, tal como decía Hume, pois é que vai ter unha importancia vital no coñecemento, pero como vimos a partir do que di el sobre as formas a priori que xa están nas nosas facultades de coñecemento, pois explica pois esa outra parte que Hume e os demais empiristas non contemplaban. E por último pasamos a falar do xiro copernicano de Kant. A cuestión é que ademais Kant mostrou na súa epistemoloxía que o suxeito ten un papel moi relevante no coñecemento. A realidade ofrécenos o contido do que coñecemos, mas somos nós quen aportamos o espazo, o tempo e as categorías que inclúen a de sustancia ou a de causa. O cambio de perspectiva inaugurado por Kant tivo unha gran repercusión na filosofía posterior e foi o que se pasou a denominar como seu xiro copernicano por consideralo análogo ao cambio de perspectiva introducido por Copérnico na astronomía. O xiro copernicano de Kant vai a consistir en que é o mundo o que ten que adaptarse ás estructuras cognitivas do suxeito, e non a inversa, o suxeito que se ten que adaptar ao mundo. Os filósofos anteriores consideraban que o noso coñecemento dependía enteiramente dos objetos que percibimos. Recordade sobre todo os empiristas toda esta idea da tabula rasa, como digamos a mente humana era como un papel en branco sobre o que había que escribir. En cambio, e por eso era algo moi pasivo, en cambio Kant considerou que a clave para comprender como coñecemos está no propio suxeito e nos elementos que a nosa mente aporta ao coñecemento. Coñecemos a realidade tal como é para nós, a realidade fenoménica, e nunca a cousa en sí, nunca a realidade en sí mesma. Isto é o fundamental de Kant. A respecto desto, temos 3 textos a comentar, con a serie de actividades e demais. Texto 2, prolegómenos a toda a metafísica futura, a metafísica como ciencia. Texto 3, crítica da razón pura, introducción, fontes do coñecemento. E texto 4, crítica da razón pura 1, doutrina trascendental dos elementos, segunda parte, a lógica trascendental. En canto ao primeiro destes textos, pois aborda a cuestión de se a metafísica é posible como ciencia, e faino facendo referencia tamén a eses sistemas ou esas posicións filosóficas que el pretende superar. Vedes como fala do dogmatismo e como fala do escepticismo, como os critica a ambos. En canto a quen está criticando, pois xa sabedes, xa vos lo comentei, por un lado o dogmatismo ten que ver co racionalismo, ca súa crenza no poder absoluto da razón, que Kant vai a criticar porque el pensa que a razón é limitada, ten uns límites. Recordade que crítica nos títulos das obras de Kant como crítica da razón pura significa crítica de poñer límites, de poñer as verxas, de sinalar hasta onde pode chegar a razón. E por outro lado o escepticismo, pois recordade que para el o empirismo estaba equivocado
en canto a que, por exemplo, a cuestión como a da causalidade e demais, sí que existe, sí que ten unha base que vai estar nas formas a priori de coñecemento, e digamos que a cuestión é que teríades dúas actividades, unha a que tradicións filosóficas se están a referir con dogmatismo e con escepticismo, a explicar as críticas que lle fai a estas dúas doutrinas filosóficas e como ele intenta superalas, e despois explicar a importancia da pregunta pola posibilidade da metafísica como ciencia e a resposta que dá Kant a esta cuestión. Nese sentido, a continuación, tedes como habería que analizar esta obra en canto a que o tema vai a ser se a metafísica é posible como ciencia ou non, e digamos a superación do dogmatismo e o escepticismo. E por outro lado, hai que sinalar que esta se trata dunha obra de 1783 pertencente ao período crítico de Kant, na que expón as ideas fundamentais da crítica da razón pura, que o objetivo de expor con máis claridade a sinxeleza a súa filosofía crítica e transcendental, e responder á cuestión de se é posible a metafísica como ciencia. En canto a que habería que abordar no comentario, pois como xa sabedes, pois a superación do dogmatismo, racionalismo, crenza no poder absoluto da razón para coñecer, crenza nas ideas innatas, e do escepticismo, empirismo, crenza en que non podemos coñecer nada máis alá da experiencia, e superalos a través do idealismo trascendental kantiano, que parte de que a razón ten límites e de que o coñecemento comeza coa experiencia, máis que temos unhas categorías a priori que determinan como coñecemos e que, polo tanto, hai outros elementos a maiores da experiencia no noso coñecemento. E tamén, como decimos, habería que falar de como Kant parte da pregunta de se a metafísica pode ser equiparable ás ciencias, e como na obra da crítica da razón pura pois vai etapa a etapa analizando cada facultade en relación a elas, falando de se primeiro as matemáticas son posibles como ciencia ou non, e chegando á conclusión de que sí, de se a física é posible como ciencia ou non, e chegando á conclusión de que sí, e de que a metafísica non é posible como ciencia porque as súas ideas, mundo, alma e Deus non teñen base na experiencia, non, digamos, teñen esa base fenoménica que me permita ter coñecemento delas. Tamén tedes ao dereita pois, un esquema en canto ao empirismo, racionalismo e o pensamento de Kant para situálo un pouco. Despois temos outro texto. Neste texto, pois, el fala das facultades do coñecemento, fala de como o coñecemento comeza coa experiencia, pero como pois hai outros elementos a parte da propia experiencia, este é o que viñábamos comentando, e sobre todo pois neste texto afonda na facultade da sensibilidade e como funciona, como é o proceso do coñecemento na sensibilidade, e por outro lado a facultade do entendemento, como é o proceso do coñecemento no entendemento. Por eso, teríades, para comentalo, dúas actividades que sería explica o papel que ten a experiencia no proceso do coñecemento para Kant, explica o papel que xogan outros elementos, que sabedes, falamos desas formas a priori que están nas facultades, xa sexa por un lado a sensibilidade e por outro lado o entendemento, pois no proceso do coñecemento. En canto a como comentalo, pois xa sabedes, o tema é a distinción do coñecemento puro e empírico, é dicir, tamén é a análise tamén pois das dúas facultades do coñecemento, a sensibilidade e o entendemento, e os papel que ten, digamos, a experiencia e o que non é a experiencia no proceso do coñecemento. Habería que sinalar que esta é unha obra de Kant de 1781 que pertence ao seu período crítico. Recordade, estamos que a crítica da razón pura, que é a obra máis importante de Kant. A obra trata de responder á cuestión de se é posible a metafísica como ciencia e expón cales son os límites do noso coñecemento. De novo, habería que falar da superación do dogmatismo, do racionalismo e do escepticismo, en canto pois, a ese papel da experiencia e do que non é experiencia no coñecemento a través do seu sistema, este idealismo trascendental kantiano, tamén chamado criticismo, e, digamos, habería que velo. Tamén facer neste sentido especial referencia a esa distinción que introduce Kant no coñecemento entre as fontes do coñecemento a priori, as categorías, e a influencia que ten aquí do racionalismo, e por outro lado as fontes de coñecemento a posteriori, a experiencia, a influencia que ten aquí do empirismo. Neste sentido tamén, pois eso, a influencia do empirismo que defendía que o noso coñecemento se reduce á experiencia, ainda que, como decimos, Kant non di que se reduce a ela, sino que comeza con ela, ainda que hai máis elementos.
A ese respecto, en calquera destes temas, pois, as comparacións e demais terían que versar sobre todo pois comparar a Kant co racionalismo e co empirismo, e situalo como unha superación. Agora pasamos ao seguinte texto, no que tamén nos afonda de novo nas facultades do coñecemento, da sensibilidade e do entendemento. En ese sentido, tamén as actividades tamén pasarían por explicar por un lado a función e os componentes da sensibilidade no coñecemento, e por outro lado explica a función e os componentes do entendemento no coñecemento. Nese sentido, se no texto anterior as preguntas por un lado dividían por un lado o papel da experiencia no proceso do coñecemento en xeral, atravesando as facultades e digamos o papel que tiña como esa base dese contido, desa materia que toma en cada caso, digamos, as facultades de coñecemento para ir a elaborar o coñecemento, e por outro lado había outra pregunta sobre os outros elementos centrados pois nesas formas a priori en cada unha das facultades. Pois aquí é analizar o mismo pero desde outro enfoque, analizar por un lado todo o que é a facultade da sensibilidade cos seus elementos a priori e a posteriori, con esa forma do coñecemento por un lado e co contido por outro, e despois facer, digamos, ese análise no caso do entendemento. Nese sentido, o tema pois son as facultades do coñecemento. Estaríamos falando da obra principal de Kant de 1771, xa sabedes, Crítica da razón pura, pertencente ao seu período crítico. Agora trata de responder a cuestión de se posible metafísica como ciencia, expón cales son os límites do noso coñecemento, e presenta depois esa superación tanto do dogmatismo como do escepticismo. Habería que afondar na crenza no poder absoluto da razón para coñecer que tiñan, digamos, os racionalistas en a crenza de que a razón non podía coñecer nada dos empiristas, e como Kant trata de superalo a través do seu idealismo trascendental kantiano. E habería que facer especial referencia a esa distinción que introduce Kant entre a facultade do coñecemento da sensibilidade, vinculada á experiencia, influencia do empirismo e demais, e por outro lado a do entendemento, no que, digamos, é onde temos as categorías, e, digamos, esa influencia do racionalismo que defendía unha existencia de ideas innatas, as que Kant, digamos, di non son ideas innatas, pero que temos e que son as formas a priori das nosas facultades do coñecemento que van ser as categorías. Digamos, o aspecto formal, non o de contido, por eso non son exactamente ideas, é unha cousa distinta, pero digamos que hasta certo punto sí que hai unha influencia do racionalismo nel. E por último, pois así como o feito de que Kant as vincula con ciencias distintas, a sensibilidade vincúlase a estética, o entendemento vincúlase a lógica, a sensibilidade vincúlase, como víamos, a posibilidade da matemática como ciencia, e o entendemento a posibilidade da física como ciencia. Por último, tedes tamén o esquema completo, de novo, de como pois serían pois estas tres facultades e cal sería ese procedimento, en canto cal era o contido, cales eran as súas formas a priori, cal é o produto de cada facultade, e se é posible como ciencia, pois cada unha vinculadas a elas, as matemáticas, a física e a metafísica. E con isto acabaríamos a parte vinculada ao coñecemento. Imos a comezar ca segunda parte da exposición do tema de Kant. Agora imos a falar sobre a lei moral, é dicir, sobre a filosofía moral kantiana, sobre o seu formalismo moral. A cuestión é que, como veremos, Kant tamén é original no campo da moral e foi o introductor da distinción entre as éticas materiais, que van ser a maioría das éticas ata o seu momento, por non dicir a totalidade hasta o seu momento, e as éticas formais, que vai ser pois o caso de Kant. A cuestión é que na ética só distinguirse a estructura e o contido. As teorías materiais fundan o deber no ben ou valor que se ofrece a vontade para que o realice. As formais fíxanse únicamente no procedimento de elegir as accións a levar a cabo. Por iso tamén se lle chama procedimentais. Noutro sentido, as éticas materiais poden ser de bens, diferenciarse pola súa definición de ben ou de valores, distinguirse polo tipo e contidos des valores, e a súa vez as éticas de valores adoitan distinguirse se estas son de fins, perseguen un obxecto como en Aristóteles cando fala de cumprir coa propia natureza, servir para o que estamos feitos, ou de móviles, impúxanos a actuar movidos a realizar certas accións, como decía Hume,
ao respecto do seu emotivismo. A cuestión é que, por outro lado, foi Kant quen, a hora de establecer unha ética, fala de como se debe de obrar e non do que se debe de facer. E isto porque senón sería imposible que este reunise os requisitos necesarios para acadar ese objetivo de universalidade e necesariedade para Kant. En ese sentido, a cuestión é que, se por un lado as éticas materiais se van a centrar, como decimos, no contido, se van a centrar en cal é o contido do ben, do que é o que debemos facer en concreto para conseguir, digamos, a felicidade, para conseguir a trascendencia, para conseguir ser felices ou o que sea, pois, como decimos, se isto vai a ser o típico das éticas materiais centradas nos contidos, pois as éticas formais, como veremos, vanse centrar na estructura, no procedimento, como debe ser a nosa actitude a hora de realizar as accións e non tanto que accións concretas realizamos. A ese respecto, como decimos, por un lado están as éticas materiais. A bondade ou maldade depende de algo que se considera ben supremo para o home, exemplo a felicidade en Aristóteles, e digamos que son unha ética que ten un contido, ten unhas normas ou medios para conseguir o fin. Unha ética material non é o mesmo que unha ética materialista. Esta última fundamentase nunha realidade non espiritual e, polo tanto, ponse a unha ética espiritualista. E digamos que eso lévanos a outros debates. Mais a cuestión é que unha ética material simplemente é unha ética que ten un contido, que pode ser o ben, pode ser a felicidade, pode ser incluso algo espiritual, como ese sentimento de trascendencia, de estar máis alá, digamos, do mundo. Por eso decimos que material non significa materialista, significa que é unha ética que ten un contido, que identifica o ben con algo. Sexa felicidade, sexa prazer, sexa fortuna, sexa diñeiro, sexa o que sexa. Nese sentido, caracterízanse por tres elementos que son empíricas, hipotéticas e heterónomas. Son empíricas en canto a que se basean na experiencia, son a posteriori, non están sacadas de principios universais. Despois son hipotéticas porque a formulación destas éticas materiais é se queres algo debes facer tal cousa, se queres A tes que facer B. Por exemplo, se queres ir ao ceo non debes roubar, se queres ser feliz pois debes adicarte a filosofía, por decir así, se queres conseguir diñeiro, pois debes de ter unha calidade virtuosa como pode ser prudencia. Digamos que sempre nos introduce esta estructura hipotética de si queres conseguir algo, tens que facer tal outra cousa. E por outro lado son heterónomas en canto que recibimos os preceptos de fora. Hetero significa distinto e significa que nos ven de fora. Temos o exemplo, por exemplo, dos 10 mandamentos, nos cales pois, se nos decía, desde Moisés en adiante, en teoría, pois que é o que non debemos de facer. E non somos nós quen o decidimos, sino que é desde fora que se nos di cales son eses mandamentos. En contraposición a esas éticas materiais, que como decimos son prácticamente todas a esta época de Kant, pois Kant vai nos falar de outro tipo de ética, que van ser as éticas formais. As éticas formais fixanse únicamente na forma da norma e non no seu contido. Isto é, no todos deben, é dicir, se unha regra de conducta pode ser considerada como deber universal, entón pode considerarse tamén como unha norma moral kantiana. Este tipo de teoría ética é chamado actualmente procedimental porque ofrece un procedimento para establecer ou determinar normas morais. No procedimentalismo contemporáneo, búscase determinar que condicións se requiren para que unha norma moral poida ser considerada como tal. E digamos que estes novos procedimentalismos teñen a súa base, comezan, digamos, que a filosofía kantiana. Estas éticas formais, como é a de Kant, como vai ser a de Rawls e como van ser a de outros autores posteriores, pois van a ter tres características contrarias ás das éticas materiais. Por un lado, que son a priori, anterior a calquera experiencia, universal e necesaria. Por outro lado, que van ser categóricas, se as outras eran hipotéticas, fai X para conseguir Y, fai A para conseguir B, pois estas non nos van poñer condicións, impóñenos deberes, é dicir, fai A por A, non fagas A por B. Non, por exemplo, cumplas co que podería ser o deber dun bo cidadán porque eso vai levar a que te premien ou demais, senón polo propio deber, como veremos. E por outro lado é autónoma, porque é o suxeito quen se determina a sí mesmo a obrar,
é un mesmo o que nos decimos a nós mismos que é o que temos ou non temos que facer. Non é outro que ven desde fora a decírnolo. Non hai uns mandamentos que nos dá Kant para que todos cumpramos sempre igual. Por eso a ética de Kant se vai a encadrar neste segundo tipo de ética, na ética formal, e se vai a distinguir desas éticas materiais das que falábamos. Neste sentido, Kant é presentado como o fundador desta concepción ética e que fixa tamén a súa definición e fundamentos. Hai que mostrar, pois, que existe unha razón pura práctica e a razón é suficiente por si soa como pura razón sen axuda dos impulsos sensibles para mover a vontade. Só neste caso poden existir principios morais válidos para todos os homes en excepción, é dicir, leis morais que teñan un valor universal. Para comprender adecuadamente o pensamento moral de Kant, convén levar a cabo certas distincións sutís pero importantes nas que se apoia, das que falaremos posteriormente. Pero aquí a cuestión é sinalar isto, que Kant o que pretende é que a súa ética sexa universal, sexa aceptable para todos en todo momento e lugar. Así que, por eso, busca estes elementos a priori, igual que os buscaba no campo do coñecemento, ahora vai nos buscar no campo da moralidade, porque, digamos, tamén será onde se pode asentar esta universalidade, como se podería asentar a universalidade das leis científicas nos principios da causalidade que se atopaban nas formas a priori do entendemento, pois aquí Kant quere facer algo análogo, pero en canto ao campo da moral. E se antes falábamos, como decíamos, da razón pura teórica, por decir algo así, por a razón teórica, ahora preocupámonos pola razón pura práctica ou razón práctica, que, digamos, se recordades, a razón pura teórica era que se dedicaba ao campo do saber e a pura práctica que se dedica ao campo da acción. Imos a comezar falando dos principios e máximas. Kant chama principios prácticos as regras xerais, aquelas determinacións xerais da vontade das que dependen numerosas regras prácticas particulares. Os principios prácticos vanse dividir en máximas e imperativos. As máximas son principios prácticos que só se aplican aos suxeitos individuais que llas propón a sí mesmos, pero non a todos os homes, e polo tanto son subjetivas. Por exemplo, o principio vingar de todas as ofensas que recibas é unha máxima e polo tanto subjetiva, porque só é válido para aqueles que o sostén e non se impón en absoluto a todos os seres razonables. Os imperativos, en cambio, son principios prácticos objetivos, válidos para todos. Os imperativos, mandatos ou deberes, son regras que expresan a necesidade objetiva da acción, o cal significa que, se a razón determinase por completo a vontade, a acción sucedería inevitablemente de acordo coa devandita regra. De feito, a intervención de factores emocionais e empíricos pode apartar a vontade da obediencia desa regra, e incluso isto ocorre con frecuencia, como a emoción nos leva a contradicir este deber que eu penso que sería o que objetivamente sería mellor para todos. E por eso Kant intenta, como vemos, apartar toda esta vertente que podíamos vincular ese emotivismo de Hume, pois, como vemos, Kant vai a estar moi en contra dese emotivismo de Hume. Digamos que si no campo do coñecemento Kant apreciaba máis esa perspectiva empirista, ainda que tampouco a compartía de todo porque non quería caer no seu escepticismo, no campo da moralidade apártase bastante máis porque ve eses perigos que xa avisábamos en Hume de que algúns entendían que eso podía levar a un relativismo e demais, pois Kant pensa totalmente que o emotivismo nos pode levar a un relativismo e por eso el busca un universalismo, unha moral universal, como tamén buscaba Sócrates ou buscaba Platón, e por eso fai desta maneira. A cuestión é que pola súa banda os imperativos, que digamos serían como esas máximas pero objetivas, non subjetivas, pois poden dividirse de dúas clases, os hipotéticos e os categóricos. Os imperativos hipotéticos son aqueles que determinan a vontade só no caso de que esta queira alcanzar determinados objetivos, polo que non valen absolutamente, e o que decíamos antes de si queres A, tes que facer B, e digamos que habería ademais dous tipos dentro dos hipotéticos. Están os hipotéticos posibles ou problemáticos, ou regras de habilidade, cando a súa finalidade consiste nun objetivo preciso que os homes poden non desexar, e que vai ser propio das ciencias e a técnica, e os hipotéticos reais, ou asertóricos, os consellos de prudencia, cando se propón fins máis xerais que de feito os homes queren, por exemplo, a procura da felicidade. Por eso, digamos que, aínda que se acostuma a falar de distintos tipos de hipotéticos, normalmente cando falamos dun hipotético, pensamos nun hipotético asertórico deste estilo, de se queres
A felicidade tes que, digamos, estudar filosofía e contemplar as ideas ou calquera cousa que queiramos plantexar así. Por outro lado, os imperativos categóricos son aqueles que determinan a vontade non en vista de obter un efecto determinado que se desexe, senón simplemente como vontade, prescindindo dos efectos que poida lograr. Non din, polo tanto, se queres tal, debes tal cual, senón debes porque debes, debes sen máis. Os imperativos categóricos, e só eles, son leis prácticas que resultan válidas incondicionalmente para o ser racional. Só eles son leis morais. Estas son universais e necesarias, pero non da mesma forma que as leis naturais. As leis naturais non poden non cumprirse, mentres que as leis morais poden incumprirse, porque a vontade humana non só está suxeita á razón, senón tamén ás inclinacións sensibles, as emocións e demais. En consecuencia, pode desobedecer, e precisamente por iso as leis morais reciben o nome de imperativos ou deberes. A necesidade da lei física, Müssen, consiste na inhabilidade da súa realización, de non poder non facela, mentres que a necesidade da lei moral, Sollen, consiste en ser válida para todos os seres racionais sen excepción, pero digamos que non hai esta inhabilidade de non realizalas. Kant considera que esta ética formal é a que nos mostra accións que teñen validez moral porque mostra a necesidade dunha acción respecto a unha lei universal e necesaria, isto é, respecto a un deber. E isto vai nos levar tamén a sinalar a importancia do deber en Kant. O deber non ten contido, senón que o temos que encher nós ese contido en cada caso. E a cuestión é que por poñer tanto foco no deber, a ética kantiana é considerada tamén unha ética do deber. E en concreto, pois, unha das éticas que vinculan o ben co correcto e que se denominan éticas deontológicas porque insisten na importancia de cumprir sempre os nosos deberes, os nosos mandatos. A este respecto hai que sinalar que as éticas deontologistas se van a contrapoñer ás éticas consecuencialistas, que se poden vincular máis, por exemplo, estas éticas materiais, aínda que non é unha diferencia tan clara, non todas as éticas formais son deontologistas, nin todas as éticas materiais son consecuencialistas. Pode haber, por exemplo, éticas materiais que sexan deontologistas, pero digamos que maiormente as éticas consecuencialistas van presentar que digamos, o ben vai a ser directamente conseguir o correcto, digamos, vai ser directamente conseguir o que consideramos que é bo. Se o bo é a felicidade, pois calquera acción que me leve a miña felicidade ou a de outra xente, pois vai a ser bo, aínda que eso poida ser unha acción como mentir ou incluso matar en determinados casos. E a cuestión é que unha ética deontológica, unha ética de principios, unha ética do deber, pois nunca aceptaría isto si pensa que, digamos, por exemplo, non deberíamos nunca matar. Si parte desto, pois logo nunca aceptaría isto que unha ética consecuencialista sí que aceptaría. E falando do deber, pois a cuestión é que Kant vai a facer unha distinción importante ao falar do deber para explicar en que consiste a súa ética. A cuestión é que hai tres tipos de accións: as contrarias ao deber, as conformes ao deber e as por deber. As contrarias ao deber é cando, por exemplo, un comerciante cobra abusivamente. Esta vai en contra do que sería moral facer. Despois, a conforme ao deber é cando cobra o xusto para ganar clientes, ou cando cobra o xusto para que non lle veña unha reclamación ou cousas así. Isto é conforme ao deber, pero non o fai polo deber mismo, senón que o fai para non sufrir outro tipo de males, etc. E por último, estarían as accións por deber. Cobra o que debe cobrar e faino porque é o que debe facer. Non porque alguén o vai a criticar, non porque poida perder clientes e demais. E a cuestión é que as obras por deber, e non contrarias ou conforme ao deber, son as que para Kant teñen realmente valor moral. En este sentido, isto vai se vincular ao feito de que para Kant o único ben moral vai a ser unha boa vontade. É algo formal, é algo procedimental, non é algo de contido, é algo que ten que ver ca estructura do noso actuar, con como facemos as cousas, non con que cousa en concreto fixemos.
A cuestión é que para Kant o valor moral non radica nos resultados dunha acción, nas consecuencias, como decíamos antes, como podía ser para un consecuencialista que mide a moralidade en base á consecuencia dunha acción, senón que a basa nas intencións. É dicir, a intención é a que dará moralidade a un acto. A acción moral é realizada como un fin en si mesma, non como un medio para conseguir outro fin. Se eu fago algo bo, é por ese mesmo facer, non é para que eso me conleve pois que me den as grazas ou me digan que bo eres ou cousas así. Como consecuencia, establece unha lei moral que se converte nun fin en si mesmo, a que Kant vai a denominar pois o imperativo categórico, que como veíamos antes pois vai a ser absoluto e necesario en contraposición aos outros imperativos e xa non digamos ás meras máximas subjetivas. Este tamén é o motivo polo que a ética kantiana é unha ética formal, como decíamos, xa que non identifica o ben cun obxecto como poida ser o prazer, como fan os hedonistas, a felicidade, como fan os eudaimonistas como Aristóteles, a fortuna ou a honra, senón a algo formal e procedimental, como é o caso de ter unha boa vontade a hora de actuar, o cal, como sinalamos, é no que consiste actuar por deber, tomando por mandato o que Kant denomina o imperativo categórico. Afondando no imperativo categórico, Kant vai no expresar de tres formas. Digamos que hai tres formas de identificar a que nos referimos cun imperativo categórico. A formulación máis coñecida é a primeira, que di que a máxima das túas accións se volva universal, obras segundo consideres que debería obrar todo o mundo, digamos que é a formulación máis coñecida do imperativo categórico. Isto quere dicir que cando pense sobre o meu obrar, para ser realmente un imperativo categórico en base ao que estou obrando, teño que pensar que todos os demais na mesma situación ou nunha situación análoga deberían de facer o mismo, que non só debo de facer eu para conseguir un ben, por exemplo, senón que algo que todos deberían de facer. Así, por exemplo, en base a isto sería fácil que estuveramos en contra de mentir ou de matar, porque penso, o mellor nun momento a min en concreto podeme ser útil unha mentira, ou podeme ser útil golpear a alguén ou incluso matalo. Pero, que pasa se fora o outro o que estuvera no meu lugar estuvera ante min e quixera facer estas cousas, me quixera matar, me quixera roubar, me quixera mentir? Pareceríame que realmente sería un comportamento moral que el fixera eso. Pois, se non me parece, entonces non me parece realmente que o debese de facer. Non é unha máxima, non é realmente un imperativo categórico. É un imperativo hipotético se eu fago algo pensando en que vou a conseguir outra cousa, é unha máxima se simplemente fago porque penso que me vai traer un ben a min, aínda que para os demais sería negativo. Roubarlle unha cousa a alguén que se vai quedar sen ela, ademais. A segunda formulación é a de que trata aos homes como fin e nunca como medio. Isto, como veremos, vai a ter moita importancia porque é unha formulación que se vai vincular ca concepción da dignidade humana, de pensar que as persoas son fins en si mesmos e non un medio para conseguir outra cousa, e que, como veremos a continuación, pois vai ter moita importancia. E despois hai unha terceira formulación que é a de que a túa vontade poida instituir unha legislación universal, é dicir, o que outra forma de formulalo similar á primeira, en canto a que sempre se busca este universalismo, esta idea de que o que eu fago, que o que eu expreso, que o que eu penso que sexa o que debo de, como debo actuar, pois debería de ser algo que incluso poderíamos establecelo como lei, digamos, levar da moralidade ao campo do dereito, en canto a que todos sería mellor o mundo, por decirlo así, se todos se comportasen así. Como decíamos, compre sinalar que a formulación do imperativo categórico segundo a cal debemos tratar os homes como fin e nunca como un medio, nunca como unha mercadoría, ademais, pois vai estar na base da concepción dos dereitos humanos e da noción da dignidade humana, segundo a cal a vida humana ten un valor intrínseco e incalculable e incomparable ao de calquera obxeto. Os seres humanos non somos obxetos, non somos mercadorías. Os seres humanos non podemos ser mercados nin vendidos precisamente por esta noción da nosa dignidade humana.
en base a esta noción de que somos un fin en sí mesmo e que non se nos pode empregar como un medio, como un obxeto, como unha mercadoría máis. Neste punto podese sinalar unha influencia desta concepción de Kant, por exemplo, no marxismo, e na concepción de Marx en contra da mercantilización da vida dos seres humanos. Tamén, como xa dixemos, debemos sinalar que está na base pois, dos dereitos humanos e incluso xa no seu tempo dos dereitos do home, que digamos era os dereitos do cidadán, que digamos van a ser as declaracións que se van facer durante a Revolución Francesa e que tamén van a estar na base da posterior concepción dos dereitos humanos e demais. Pero digamos que en Kant xa se reflexa este pensamento ilustrado que realmente vai estar na base de todas estas concepcións universalistas acerca do ser humano e acerca dos seus dereitos. Agora vamos falar da liberdade como base da moralidade. A cuestión é que Kant vai a situar a liberdade como a base da moralidade. Isto quere dicir que, porque podemos elegir actuar dunha ou doutra forma, ten sentido que se nos pida responsabilidade polas nosas accións e decisións. A moralidade neste sentido xurde como a nosa reflexión racional sobre como debemos comportarnos e de como debemos actuar ante os dilemos morais que se nos presentan na nosa vida. Se non fósemos libres e non puidésemos elegir, entón non tería sentido pedirnos responsabilidade. Isto é o motivo polo que os demais animais non son suxeitos morais, xa que se guían polos seus instintos para actuar e digamos que non poden decidir. A araña que se come a mosca non pode decidir si debería facelo ou non, senón que está no seu propio instinto de supervivencia facelo. Pero os seres humanos temos unha capacidade reflexiva sobre os nosos actos que nos outorga razón e que nos permite ser seres morais e ter liberdade de acción porque precisamente podemos decidir. Por eso, en Kant hai algo curioso que digamos que hasta certo nivel podemos decir que a liberdade é a base da moralidade e os feitos morais son a proba de que somos libres. Digamos que hai unha especie de círculo que Kant sinala como un círculo virtuoso, porque claro, non o quere sinalar como un círculo vicioso, que é o de que precisamente no feito de que eu podo, por exemplo, se me mandan matar a alguén, pois non facelo, aínda que ao non facelo este arriscando a miña vida, pois digamos que como sempre podo decidir realmente, aínda que isto me poida supoñer un gran mal, pois aí é onde se está expresando a propia liberdade, porque se non fóramos libres, realmente non decidiríamos e simplemente actuaríamos segundo eso, segundo que o mellor me puidese ser máis instintivo ou incluso máis de por pura supervivencia, pois eso, masacrar os demais se é o que me mandan, pero realmente non o facemos así, ou non sempre o facemos así. Podemos negarnos, podemos elevarnos do propio campo instintivo. Isto amosa pois que somos seres libres. E precisamente, como decimos, desta liberdade pois estará a base da moralidade. Por eso en Kant pois hai hasta certo punto este círculo virtuoso en canto a que a liberdade é a base da moralidade, pero precisamente no feito moral, no factum, nas propias accións que levamos a cabo na nosa vida, nas nosas decisións, se comproba a propia realidade desa liberdade, que senón, pois, desde un puro plano fenoménico, podemos pensar que estamos suxeitos á necesidade das leis naturais, como a moitos niveis o estamos, pero isto próbanos desde o campo moral a un nivel máis nouménico que nós realmente non podemos comprobar, como xa vimos no tema do coñecemento, pero que en parte está aí, que, digamos, nas nosas accións se ve reflexado que existe esa liberdade, que o mellor non podemos coñecer cunha cousa en sí, o que é a liberdade, pero podemos vela reflexado no noso comportamento. Por último, vinculado a este tema, tamén está o da autonomía moral. Kant vai a denominar autonomía moral ao feito de que sexamos nós mesmas as que reflexionemos sobre como debemos actuar e nos demos a nós mesmas pois eses principios morais. Contraponse a heteronomía moral en tanto que sexan outras persoas as que nos diamos principios morais polos que debemos guiarnos. Por exemplo, a moral cristiana, que serían pois eses mandamentos os que nos din como deberíamos comportarnos. A autonomía moral de Kant vincúlase á súa defensa da ilustración e da autonomía do pensamento. Segundo Kant, compre que as persoas pensemos por nós mesmas e abandonemos o culpable estado de minoría de idade da razón
que supón guiarnos por profetas, e por outros en vez de reflexionar por nós mesmos, como decíamos. Isto que decía no propio campo da intelectual, no campo do coñecemento, pois tamén o di no campo da moralidade. Por eso, digamos, en toda a filosofía de Kant, en ese sapere aude, en ese atrévete a pensar, atrévete a actuar tamén por ti mesmo, pois reflexionase pois todo ese pensamento ilustrado, e por eso se considera a Kant como máximo representante da ilustración. Agora temos 4 textos vinculados á lei moral en Kant. O texto 5, Fundamentación da metafísica dos costumes, capítulo 1, Tránsito do coñecemento racional, moral, ordinario ou filosófico. O texto 6, Fundamentación da metafísica dos costumes, capítulo 2, Tránsito da filosofía moral popular e metafísica dos costumes. Texto 7, Crítica da razón práctica, parte 1, Doutrina elemental da razón práctica, libro 1, Analítica da razón pura práctica, capítulo 1, dos principios da razón pura práctica. Sección 8, Teorema 4, e, por último, o texto 8, Fundamentación da metafísica dos costumes, capítulo 2, Tránsito da filosofía moral popular a metafísica dos costumes. Digamos que estes son os sitios dos que son sacados estes 4 textos. En canto ao primeiro texto, pois, é o que nos fala sobre que é o ben e como ele o identifica con esta boa vontade. Como, digamos, non hai un ben máis alá da boa vontade. É un texto longo, máis que afonda sobre todo sobre este concepto. E tamén sobre o concepto de deber, do que tamén falábamos, de que era isto de actuar conforme o deber ou contra o deber, e por outro lado actuar por deber, que era o realmente valioso para Kant. E digamos, aí temos frases importantes como esta de que o valor moral da acción non reside por tanto no efecto de las espera, a consecuencia, como pensamos os consecuencialistas, senón pola motivación que ten. E aquí vemos tamén todo o ontologismo de Kant, e despois tamén pois vemos como sigue desenvolvendo pois a súa teoría acerca da lei moral. Neste sentido, a respecto deste texto, Teoría das tres actividades, unha explica por que para Kant o único ben é unha boa vontade, despois explica en que consiste actuar por deber para Kant e a distinción entre legalidade e moralidade, porque, digamos, isto vese no texto, ainda non comentar anteriormente, pero a cuestión é que cando actuamos conforme ao deber, realmente facémolo por unha cuestión de legalidade, porque se na lei me di isto, pois eu fago para que non me caia unha pena. Por eso a legalidade se asocia o actuar conforme ao deber. Pero a moralidade, como recordades, é ir máis alá. Non é actuar conforme ao deber porque me pode caer un castigo, porque, digamos, outro me di que é o que debo de facer, senón porque eu penso que realmente é o que debo de facer e por elo mismo, non por lo que me poida pasar se non o fago. E despois teríades que explicar a que se refire Kant con eu debo conducirme sempre únicamente del xeito que eu poida tamén querer que a miña máxima se torne en lei universal. Aí vedes que neste texto pois xa se encontra esta formulación do imperativo categórico. Por eso, a hora de comentalo, pois tamén habría que chegar hasta aquí e o imperativo categórico expresar, digamos, como a lei moral de Kant se vai expresar a través da formulación do imperativo categórico e demais. Neste sentido, a hora de sinalar o tema, pois vemos que o tema trata sobre a boa vontade, teoría do ben de Kant, segundo o cal o ben e a boa vontade, mas que chega tamén incluso a falar do imperativo categórico. En canto a obra, pois é unha obra de 1785, porque estamos que a Fundamentación metafísica das costumes, é unha obra do período crítico na que se desenvolve a súa filosofía moral e na que expón o imperativo categórico. E, en concreto, pois, como decimos, o tema se centra sobre todo na boa vontade, aínda que chega ao do imperativo categórico. Nel habería que diferenciar entre as éticas materiais nas cales o ben se identifica con obxectos, xa sexa a felicidade, a utilidade, o prazer, e as éticas formais nas que o ben se identifica con aspectos da forma como poida ser a nosa boa intención, e na que o ben se identifica co deber, como é o caso de Kant. Tamén diferenciar entre as éticas deontologistas, deontológicas como as éticas do deber, centradas en principios e deberes polos que nos regimos a actuar, como é o caso da kantiana, en contraposición ás consecuencialistas, centrado no resultado das nosas accións, que, como decimos, pois son as contrarias a Kant, xa que el se fixa pola intención e non tanto polos efectos.
e sinalar neste sentido que a súa ética é unha ética do deber en a que o ben moral se atopa no individuo que actúa por deber con independencia das consecuencias das súas accións. O imperativo categórico, pois habería que falar del, diferenciar os imperativos categóricos dos hipotéticos propios das leis das éticas materiais, fai X para ser feliz, por exemplo. Habería que explicar o imperativo categórico que aparece neste texto en base á fórmula da lei universal de conducirnos sempre por leis ou mandatos que quixéramos que se aplicasen universalmente en calquera tipo de circunstancia, e que habería tamén a posibilidade de contrapoñer cos consecuencialistas, como poida ser os utilitaristas, que son consecuencialistas para cales o ben se identifica ca utilidade, que poñen o foco no resultado das nosas accións, e que para os que sí que son importantes os efectos das nosas accións. E tamén hai posibilidade de comparar con Sócrates e Platón, que tamén eran universalistas como Kant, e de contrapoñer a súa ética cos sofistas ou relativistas que están en contra do universalismo, ou con Hume e o seu emotivismo por poñer, digamos, o peso no sentimento e non tanto na racionalidade ou como, digamos, hasta certo punto estaba intentando facer Kant. Tamén tedes un esquema sobre as éticas formais e éticas materiais no que vedes un pouco máis como cal é a crítica que está realizando Kant e demais. Despois pasamos a outro texto. Neste segundo texto xa nos se centra directamente no tema do imperativo e na distinción entre digamos, imperativos hipotéticos e categóricos. E tedes, digamos, unha serie de actividades na que, por un lado, pois tedes que explicar a distinción kantiana entre as máximas e os imperativos. Recordade que as máximas son subjetivas, os imperativos buscan ser objetivos, universais e demais. E despois habería que entrar na explicación da distinción kantiana entre os imperativos hipotéticos e categóricos e a súa relación entre a distinción entre éticas materiais e formais. Xa sabedes que os hipotéticos son da formulación de se queres A tes que facer B, vinculanse ás éticas materiais, por exemplo, na que para conseguir a felicidade pois había que facer determinadas cousas que nos indicaban eses filósofos. E por outro lado pois están os imperativos categóricos para os cales pois facer algo por ese algo, fai A pola mesma A, e que se vinculan pois esas éticas formais. Neste sentido, o tema e o imperativo categórico e a súa formulación universal en contraposición aos hipotéticos. Estamos falando dunha obra de 1785 que é a fundamentación da metafísica dos costumes, na que desenvolve a súa filosofía moral e na que expón o imperativo categórico e demais. Como decimos, habería que fondar na diferenciación entre máximas e imperativos, e na diferenciación entre imperativos hipotéticos e categóricos, tamén na diferenciación entre éticas materiais e formais, entre éticas consecuencialistas e deontológicas, como é o caso de Kant, que tamén se vincula pois, con esas éticas do deber, na que o ben se identifica co deber. E tamén, como decimos, habería esa posibilidade de contrapoñer cos consecuencialistas, como por exemplo as éticas utilitaristas, que poñen o foco no resultado das nosas accións, e tamén esa posibilidade de comparar con Sócrates, Platón, e contrapoñer cos sofistas, relativistas e Hume, como xa sinalábamos antes. Agora tedes outro texto que vai sobre a autonomía moral en contraposición á heteronomía moral, e como isto se vincula tamén pois ao papel da liberdade na moralidade, e tamén, digamos, a imperativo categórico en tanto algo que me dou eu a min mesmo e digamos que non é algo que me den outros. Neste sentido tedes dúas actividades. Explica o papel da autonomía moral kantiá e explica o papel da liberdade na moralidade, porque para Kant a liberdade é a condición formal de todas as máximas. E a hora de comentalo, pois sabedes que o tema é a liberdade e a autonomía como as bases da moral. Habería que falar de que esta obra, Crítica da razón práctica, é unha obra de 1788 do seu período crítico no que desenvolve a súa filosofía práctica, moral e estética, en a que expón que a liberdade e a autonomía son as bases da moral. Habería que explicar a labor crítica emprendida por Kant e como tras a razón pura en torno ao coñecemento se centra na razón práctica como guía das nosas accións.
estaría ben sinalar o seu contexto ilustrado, todo isto que vos contaba do sapereaute, do atrévete a pensar, do de que sexamos nós mesmos os que salgamos desa minoría culpable de idade de non actuar por nos mesmos e demais. E como isto pois levará a esa distinción entre imperativo categórico e hipotético, como levar a eses imperativos categóricos nos que son eu o que me dou as miñas propias leis morais e demais, e as demais distincións das que xa fomos falando entre éticas materiais e formais, deontológicas e consecuencialistas, todo eso se pode chegar. Pero eso tamén, falando tamén do que decíamos do tema da liberdade, como para Kant somos libres, e ser libres é precisamente a base da moralidade, xa que se non o foramos non tería sentido que houvese moralidade, que houvese tampouco culpabilidade polo que facemos, e como, ao mesmo tempo, a base da liberdade é o propio feito moral no que vemos que realmente pois estamos decidindo e poderíamos ter actuado de forma distinta. Por último, pois habería tamén esa posibilidade de contrapoñer a ética de Kant coas anteriores, por exemplo, coa ética cristiá e co cumprimento dos seus mandatos, nos cales non somos nós quen fixamos os principios. A ética cristiá podemos decir que é heterónoma e que é hasta certo punto material e demais, aínda que hasta certo punto tamén unha ética deontologista en canto a que tamén nos dá unha serie de deberes que sempre hai que cumprir, pero digamos que se contrapón ca kantiana en canto a que a de Kant é formal, danos a forma, o procedimento e non o contido material de cada un deses deberes. E sería un exemplo do que poderíamos facer unha contraposición bastante interesante. Despois temos outro texto no que, digamos, se fondaría tamén no imperativo categórico e nas outras formulacións deste imperativo que terían máis que ver pois ca dignidade humana, digamos, con non tratar os outros como obxetos e demais. A este respecto tedes dúas actividades que sería explica a que se refire Kant con cada un ha de tratarse a sí mesmo e a todos os demais en todas as circunstancias simultaneamente como un fin en sí mesmo e nunca como un simple medio. Recordade que esta era a segunda formulación do imperativo categórico. E por outro lado, explica a que se refire Kant con que a dignidade humana non ten un prezo senón un valor intrínseco, así como o papel que ten a dignidade humana dentro da súa concepción moral. Pois aquí recordade a importancia que vai ter en Kant posteriormente toda a súa concepción de que a hora de actuar pois sempre debemos tratar aos outros como uns fins en sí mesmos e que basicamente non podemos utilizar as outras persoas para, por exemplo, conseguir o prazer usando como un obxeto as outras persoas. Podemos pensar na prostitución e outras prácticas, nin podemos usar como meras mercadorías os demais, podemos pensar na influencia que terá en Mars e demais. Neste sentido, o tema imperativo categórico é unha formulación da humanidade e do reino dos fins. Digamos que estamos falando da fundamentación metafísica dos costumes, obrado de 1785 do seu período crítico no que desenvolve a súa filosofía moral. Habería que fondar pois nestas formulacións de imperativo categórico, que son a segunda e a terceira formulación. A formulación despois como isto se vincula pois a ese papel da dignidade humana no seu sistema, que tedes un esquema aí á dereita en relación a isto. A dignidade humana pois require actitudes como a tolerancia, a empatía, a atención e a consideración, é o fundamento dos dereitos que se conceden ao ser humano, digamos, é a base dos dereitos humanos, como veremos posteriormente. Exprésase en frases como ser un ser humano con dereitos e obrigacións, e apóiase en valores como respeto, justiza, a vida, a liberdade, a igualdade e a solidaridade. Digamos que toda esta concepción da dignidade humana, como decimos, é asentada por Kant, aínda que ten certas influencias dos estoicos e do seu cosmopolitismo estoico, pero digamos que é Kant quen lle vai dar un gran peso e unha gran importancia nas súas formulacións. E despois está a formulación do reino dos fins. Esta era a terceira formulación, que é o que decía que actuáramos como si o que facemos pois se convertira pois nun mandato para todos, unha formación parecida ao do primeiro, pero que se elevara como ese reino dos fins. Este reino dos fins é no que irían todas esas formulacións que nos facemos e que vinculan a nosa moralidade coa racionalidade en canto a plantexar as actuacións sempre en base
a algo desexable por todos en base a mera racionalidade e objetividade e non pois, a emotividade e demais. Por eso temeríamos, como decíamos, esa posibilidade de contrapoñer cos empiristas, Hume e demais autores emotivistas que vinculan a moral que emoción ao sentimento e non coa razón, e que, a diferencia de Kant, non pensan que a moral se poida universalizar, como defendían outros autores emotivistas, non o propio Hume. Recordade que el defendía unha certa universalidade a súa maneira, pero digamos que sí que tiña un peligro de acabar nun relativismo, como sí que van a defender outros emotivistas, para os cales a moral vai ser distinguir a só a persoas máis cercanas. E con